Saudos, que tal como están? Hoxe cúmprese un mes da peonalización de Xoán 23, un mes marcado pola confusión que provocou a medida nos condutores e polas críticas da oposición. Hoxe BNG e PSOE pedíanlle ao Goberno un estudo serio, xa que aseguran Compostela Aberta non tivo en conta as consecuencias que ten para o tráfico a peonalización da zona. O 10 de xullo iniciábase a peonalización de Xoán 23 dende o inicio da costa de San Francisco ata o cruce do Burgo das Nacións. A restricción foi adoptada para evitar os problemas de seguridade que se forman pola gran cantidade de turistas que pasan pola calzada, sobre todo nestes días de verán. A medida, segundo anunciou o Goberno, será provisional e será en setembro cando Compostela Aberta decida se fai definitiva. Un mes despois, o BNG avaliaba a peonalización, asegurando que a restricción está a provocar outros problemas colaterais de tráfico en 2 puntos da cidade. A entrada desde Pelamios a Galeras, onde hai un problema gravísimo, porque son viais que non están preparados para esa carga de tráfico e a incorporación é tremendamente complicada, e en segundo lugar, o que é evidente que o que non está preparado para esa carga de tráfico pois é todo o que sería o paso a través do Burgo das Nacións. Ese é un paso, o que sería a Avenida Carballo Calero e o Burgo das Nacións, pois que está pensado exclusivamente para o paso tanto de residentes como pois de alumnado da Facultade de Filoloxía, da Facultade de Xornalismo, de acceso ao propio auditorio e ao propio Burgo das Nacións. Por lo tanto, non está pensado como un vial de paso e de paso masivo de vehículos. O BNG considera que Compostela Aberta debe mellorar a sinalización e poñer un paso de peóns tanto en San Francisco como fronte á Facultade de Odontoloxía. Unha opinión que comparte o PSOE, que considera que o Goberno non tivo en conta os residentes nin os traballadores do casco histórico. Para moitas das persoas que traballan no casco histórico, non viven nel, pero traballan no casco histórico, veñen de fora moitas veces do noso concello. Por lo tanto, isto hai que telo en conta. Hai xente que está perdendo neste momento 15 minutos máis para poder chegar ao aparcadoiro de Xoán 23. Por lo tanto, esa é unha cuestión que hai que revisar e que se vai facer aínda máis problemática cando comece o curso. Pensade que temos aí os colexos, pensade que temos aí a Facultade de Enfermaría. Paco quixo lembrar que o aparcadoiro municipal de Xoán 23 ten un terzo menos de coches que antes da peonalización. En clave de sucesos contámoslles os 2 pequenos incendios que se rexistraron onte no noso municipio. O máis importante produciuse en Villestro, onde o lume, que puido ser intencionado, se achegou perigosamente ás casas. Os bombeiros controláronno rapidamente, o igual que fixeron co outro incendio, neste caso na Grixoa. No que vai de verán, o Concello de Santiago estáse a librar da lacra dos incendios, aínda que onte rexistráronse os primeiros lumes desta época estival. Por sorte, non temos que falar de grandes fogos, xa que foron rapidamente sofocados polos bombeiros e non afectaron a grandes extensións. Un deles produciuse en Miramontes, na parroquia de Grixoa, mentres que as chamas tamén fixeron acto de presenza en Villastrexe, na parroquia de Villestro. Neste último caso, a preocupación xurdiu porque as lapas estaban moi preto das vivendas. Ademais, sospeitase que foi un incendio provocado. Foi un lume con bastante mala baba porque estaba moi próximo ás vivendas, aunque por decir unha maneira o que foi o terreno que foi afectado non teño datos, esos os tendrá a Consellería, pero bueno, non creo que chegara a unha hectárea. Todo parece indicar que foi provocado, de feito hai sospeitan dun coche que estivo merodeando a zona bastante sospeitoso uns minutos antes e que unha vez que ao pouco tempo deso, pois como que se produciu un incendio en 3 puntos diferentes, o cal pois nos leva a pensar que foi provocado. Seguimos. O Goberno local destinará nos próximos meses 3,3 millóns de euros a realizar diferentes actuacións en diversos puntos do Concello. Trátase da partida que Compostela Aberta adica a investimentos do conxunto do remanente das contas de 2016 que ascendeu a máis de 7 millóns. Entre os proxectos figuran mellorar os accesos nas parroquias da Barciela e Cesar ou acondicionar o campo da festa do Castiñeiriño para outros usos. A liquidación das contas de 2016 deixou no Concello un remanente positivo de 7,5 millóns de euros. Desa cantidade, unha partida destinada a investimentos, mentres que o resto repartirase entre a amortización de débeda e a facer fronte a outros gastos pendentes. Hai 2,3 de amortización de débeda anticipada
O resto, para pagar, como indicamos no pleno do 31 de xullo, sentenzas judiciais, e tamén pois para facer fronte a convenios de gobernos anteriores que finalmente pois a aportación, a chega que tiña que facer o Concello é superior ao que se esperaba, non? Estou a falar en concreto do convenio de ampliación da actual depuradora. O capítulo de investimentos inclúe varias intervencións, entre elas unha serie de obras das que hoxe falou o concelleiro Rafael Peña, nas que se investirán 3,3 millóns de euros e que se van desenvolver entre este ano e o que ven. Trátase da mellora da accesibilidade nas rúas de Picaños, Santas Mariñas e Estrada ou arranxos no Campus Sur. Ademais, acondicionarase cunha pista deportiva o campo da festa do Castiñeiriño para que teña máis uso. No rural, o Goberno di que cumprirá cunha débeda histórica acondicionando o acceso ás parroquias de Barciela e Cesar. Cumplir cunha débeda histórica, sobre todo coa parroquia da Barciela, que, bueno, pois históricamente sempre reivindicou incluso poder marcharse do Concello de Santiago para sumarse a Oroso. É unha das súas razóns máis esgrimidas era a falta de servicios e a falta de atencións que se lle prestaba por parte do Concello de Santiago e que pois entendían que en Oroso eso non lle iba a acontecer. A mellora do pavimento na zona de Pontemarzán, a reparación da calzada da Rúa Espírito Santo ou diversas intervencións nos centros socioculturais de Bornais, Grixoa e da Peregrina son outros dos proxectos que se van desenvolver nos vindeiros meses. Por certo, que Paco Reyes aproveitou hoxe para avaliar algúns indicadores turísticos que amosan, segundo dixo, que queda moito traballo por diante e que non vale o discurso triunfalista de Compostela Aberta. Un exemplo, explicou, é o barómetro de rendabilidade que desvela que o custe por habitación en Santiago é a metade que na media das cidades do Estado. O PSOE ten claro que de nada vale que o goberno local fale de taxas turísticas nin de moratorias nas licenzas hoteleiras cando as cifras que se van coñecendo neste 2017 non van por ese camiño. O último dato no que o voceiro socialista puxo o foco é o do barómetro de rendabilidade que amosa que o custe por habitación en Santiago está polo chan, sendo a metade da media do Estado. Concretamente para o primeiro cuatrimestre e unha vez máis o ingreso medio por habitación disponible, no caso da nosa cidade, é de 23,2 euros, mentres que a media de destinos urbanos é de 55,9, é dicir, prácticamente 56 euros. Por lo tanto, nós temos unha rentabilidade por habitación inferior a mitade da media do Estado. Paco Reyes puxo sobre a mesa os datos de Urbantur, no que Santiago baixa un posto quedando no 9. O voceiro socialista tamén resaltou os datos de Lavacolla no primeiro semestre cunha suba de pasaxeiros do 6,8%, unha porcentaxe que, dixo, está por debaixo dos outros aeroportos galegos e bastante máis por debaixo que os datos de Oporto, en Sá Carneiro. O pasado día 6 arrancaba o curso universitario internacional Música en Compostela. O certame, que xa cumpre 60 anos de vida, vaise prolongar ata o vindeiro día 19 con máis de 100 alumnos chegados de distintos puntos do planeta. Hoxe foron recibidos, como xa é tradición, no Pazo de Raxoi. Os participantes no curso universitario Música en Compostela achegáronse hoxe ao Concello, onde foron recibidos, entre outras autoridades, pola alcaldesa en funcións María Rozas. Son un centro de alumnos chegados de países como Bulgaria, Corea ou Costa Rica os que están a participar nesta 60ª edición do certame que arrancou o pasado día 6 e que se vai prolongar ata o 19. Case 2 semanas de intensas clases e tamén de concertos. Un dos recitais máis salientables do curso é o que terá lugar mañá venres no Auditorio de Galicia, no que vai participar a Real Filarmonía baixo a batuta de Maximino Zumalave. A Praza de 8 de marzo está a ser o punto de encontro dos nenos que participan nas actividades de A Rúa é Nosa. Trátase dun programa posto en marcha polo Concello para que os cativos socialicen en galego e xoguen na rúa ao longo do mes de agosto. O Concello puxo en marcha o pasado 31 de xullo o programa A Rúa é Nosa, Territorio Xogantín. Falamos dunha actividade dirixida a nenos de entre 6 e 10 anos que ten como obxectivo que os rapaces socialicen en galego e que xoguen nas rúas e recuperen así unha forma de divertirse que cada vez semella máis esquecida. Os xogos que xogamos a toda a vida, que dun tempo esta parte se perderon un pouco e pois desde buscar un anaco dun ladrillo e dibuixar un peletre, a coller un pau e facer unha billarda ou a facer unha corda e xogar un xogo de corda, unha mariola ou unha partida ao brilé.
E os pequenos, dende logo, que desfrutan cos xogos tradicionais. Agora vamos a xogar a un xogo de que Miguel ten que quitar as cebolas e nós somos as cebolas. Jugamos de lobo. Cando un di lobo, todos que esconder. Que se llama contando una historia, cuando diga lobo, tenemos que escorrer y nos tenemos que esconder antes. Para que no nos pillen. Y si nos ven, tenemos que contar con ellos la historia. A actividade é de balde, non é preciso anotarse previamente. O punto de encontro é sempre a Praza 8 de Marzo e desenvólvese en horario de 11:30 a 1:30 da tarde ata o mes de setembro. E falamos de outra iniciativa dirixida ao tempo de lecer dos máis pequenos. Hoxe tivo lugar no Parque de Bonaval un obradoiro de circo no que os rapaces aprenderon o básico sobre os malabares. A actividade enmárcase no programa Vive o Verán. Vive o Verán é un programa posto en marcha polo Concello para axudar as familias a conciliar nos meses nos que os pequenos están de vacacións. Hoxe remataba a actividade de circo, unha iniciativa que desenvolveu a Asociación Circo Nove e na que os nenos se divertiron aprendendo a manexar o diábolo ou a facer o pino. Facemos un pouco eso, a aproximación ao circo, non? Entón fixemos malabares, fixemos acrobacias, fixemos equilibrios, un pouco de todo, pero así como toma de contacto, non? Todos contaban entusiasmados as actividades que fixeron hoxe e tamén nas xornadas anteriores, e que a maior parte deles repetiron. Estaba jugando al aro. Al aro? E como se xoga eso? Hay que moverse el cuerpo y tiene que girar sin caerse. Y estuvimos haciendo el pino y el diablo. Y estaba también aprendiendo a hacer la voltereta lateral, que aún no me sale. Que hemos hecho un chicle. Juntamos las manos, después enchemos y después el chicle explotó. Aínda que as actividades de circo remataron hoxe, aínda quedan máis dentro do programa Vive o Verán. Hoxe pola tarde os cativos acudiron a un contacontos tamén no Parque de Bonaval e o vindeiro luns na Praza da Quintana actuará unha compañía de acrobacias. Imos xa co repaso a predicción do tempo para os vindeiros 3 días, unha información que nos facilita, como sempre, Meteo Galicia. O venres en Galicia os ceos estarán pouco anubrados ou despexados en xeral, con algunhas nubes e brétemas pola mañá no extremo norte. As temperaturas experimentarán un lixeiro ascenso e o vento soprará frouxo do nordés. Para sábado o ceo continuará pouco anubrado ou despexado con ascenso térmico outro día máis, tanto nas mínimas como nas máximas. O vento soprará con intensidade moderada do nordés en xeral, agás nas Rías Baixas. O domingo agárdanse ceos pouco anubrados ou despexados en xeral, medrando algunhas nubes de evolución no sueste da comunidade. As temperaturas experimentarán un lixeiro ascenso e os ventos soprarán de compoñente norte, moderados no litoral e frouxos no resto. O venres en Santiago agárdase unha xornada de ceos despexados e temperaturas que irán dende os 12 graus de mínima aos 24 de máxima. Os ventos soprarán de compoñente norte. No sábado as temperaturas continuarán nos mesmos valores e lucirá o sol durante toda a xornada. Os ventos soprarán do norte moderados. Para o domingo agárdase de novo un día soleado. As temperaturas máximas ascenderán aos 26 graus e os ventos soprarán do norte febles. Momento de botarlle unha ollada a nosa Axenda Cultural de Santiago con algunhas actividades interesantes para o seu tempo de lecer.
place with a ray of sun. Look me up there, I'll be on with a bit of hope. E se o que prefiren é saír da cidade, tamén temos algunhas propostas que ofrecerlles na nosa axenda de lecer. Estas foron as noticias do xoves en Santiago. Agora toca a entrevista do Preguntoiro con Silvia Castiñeiras. Hoxe recibe o xogador da AS de Compostela, David Zuña. Nos volvemos mañá con toda a información. Que pasen unha feliz xornada.